A área de esterilización é un dos corazóns de calquera hospital. Neste espazo ten lugar a desinfección do material cirúrxico de varios usos. O do Salnés contará en breve cun novo servizo deste tipo. A diferenza do actual estará situado xusto carón da área de cirurxía. A ubicación actual non é a máis correcta. Digamos que a máis correcta da esterilización sempre é unha relación moi directa co ámbito cirúrxico. E agora o percorrido é un pouco máis longo e nesta futura obra vai haber unha conexión con ascensor directa entre a área de esterilización e a área quirúrgica do hospital. A nova área de esterilización situarase en 4 salas actualmente en desuso. A previsión é que poida entrar en funcionamento a máis tardar a comezos do 2023. Presentáronse 5 empresas a este concurso, hai unha adxudicataria que en breve se asinará o contrato, por lo tanto o inicio das obras pois é inminente, non? O orzamento para o que se conta con esta actuación son case 750.000 euros e, bueno, isto ven a poñer de manifesto este apoio que estamos dando desde a Xunta ao que é a sanidade aquí na infraestructuras, aquí en Salnés e en Vilagarcía en particular, non? Un apoio do delegado tamén evidente no proceso de construción do novo Centro de Saúde Vilagarcián. Segundo a voceira do Goberno local, tamén presente na visita ao hospital, a previsión de Rabella é demoler a antiga Comandancia da Mariña tralo verán. En principio a idea é facelo despois do verán, basicamente para evitar a problemática que poda surdir pola demolición, xente de vacacións, hostelería e demais, aparte, pola climatoloxía é mellor que chova para que aplaque o pó que se poda xerar. En principio a previsión é facelo despois do verán. E unha vez despexados os terreos, poránse a disposición da Xunta para a construción do novo ambulatorio.